Ola a todos e benvidos a un novo apartado do noso tema. Hoxe imos a tratar a Europa logo da Primeira Guerra Mundial, onde mostraremos unha Europa víctima da súa propia ambición, onde comprobaremos como a Primeira Guerra Mundial solo supuxo unha estrepitosa caída para o continente europeo. O único que se acabou sacando deste foi unha destrucción dos países tanto gañadores como perdedores, así como un desplazamento do poder a outros polos, neste caso o continente americano, convertíndose Estados Unidos na principal potencia mundial. A Primeira Guerra Mundial serviu para devastar a Europa tanto económica, social e materialmente, é dicir, a mesma destrucción material das súas cidades. Ao mesmo tempo, os países vencedores, coas súas reformas e a súa reestructuración, foron incapaces de resolver todos os problemas incipientes a partir do caos e da destrucción da Primeira Guerra Mundial. Algúns destes exemplos son un gran aumento do paro, é dicir, do desemprego, ou un aumento da inflación monetaria, o cal acabará provocando a longo prazo un novo réxime político que se coñecerá como os totalitarismos. Este novo período que se comezará a vivir coñecerase en historia como a época de entreguerras, basicamente porque vai a cabalo entre a Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial, comezando entonces en torno a 1918-19, o fin e a firma da paz da guerra, hasta o 1939, o inicio da Segunda Guerra Mundial. A época de entreguerras comeza nun frío día de novembro de 1918, fecha onde Alemaña, a última potencia da triple entente dos imperios centrais que permanecía e continuaba na Primeira Guerra Mundial, firma o armisticio cos aliados. Rapidamente temos que desplazarnos un ano máis adiante, 1919, donde se empezarán a firmar e a elaborar de maneira oficial os tratados de paz, que se coñecerán de forma global como a Conferencia de Paz de París, iniciada no 1919, e a cal tiña toda unha serie de objetivos principais. Para resumilos, imos a simplificalo basicamente en 4 puntos. O primeiro deles era a búsqueda do debilitamento de Alemaña. O segundo vai a ser a creación dun novo equilibrio de poder entre os países vencedores, é dicir, principalmente os europeos, Francia e Reino Unido, e tamén Estados Unidos no outro lado do continente americano. De igual maneira, tamén se vai a buscar un illamento consciente da Rusia comunista, é dicir, desa formación da Unión Soviética que se culminará no 1922. E, por último, será a imposición do seu modelo político, é dicir, o modelo político democrático ao longo e ancho de toda Europa. Para lograr estes obxectivos, optouse por unha imposición de tratados de paz de maneira independiente, é dicir, a cada un dos países derrotados. Un tratado de paz para un país diferente. Así, tendremos un tratado para Austria, outro para Hungría, que quedará disolta e xa non existirá o Imperio Austrohúngaro, outro para o Imperio Otomano, outro para Bulgaria e, definitivamente, para Alemaña. Este último tratado de Alemaña, coñecido como Tratado de Versalles, vai a ser o máis violento e máis intenso e que incluso se considera polos propios alemáns como un insulto ao seu orgullo e á súa patria, porque basicamente encerraba tres características fundamentais. A primeira delas era unha desmilitarización total do territorio alemán, para que este país nun futuro non se puidese volver a armar e iniciar outra guerra. A segunda será unha gran perda material en canto a territorios, tanto no continente europeo como a pérdida de todas as súas colonias tanto en África como en Asia. E por último, tamén temos o pago de cuantiosas sumas de diñeiro a modo de multa e en concepto de reparacións de guerra. É dicir, por exemplo, un dos países máis destrozados na Primeira Guerra Mundial vai a ser Francia, a cal lle imporá a Alemaña a reparación desas destruccións. En liñas xerais, estas serán as medidas que se proporán no continente europeo. Non entanto, rapidamente comezarán a xurdir problemas. Por un lado, por parte dos países derrotados, que as consideran toda unha serie de imposicións completamente abusivas e un insulto á súa patria. Pero tamén existirá unha serie de países victoriosos, entre eles Italia, que levarán a cabo unha serie de queixas. Entre elas, que non se satisfaceran as súas concesións territoriais que se lles prometeran ao entrar na Primeira Guerra Mundial. É dicir, que non se lles deran os territorios que realmente lles prometeran que lles ían dar se entraban e apoiaban os aliados neste conflicto. Para limitar e conter estes problemas, a Conferencia de Paz de París tamén creou a recomendación do presidente estadounidense Wilson nos seus 14 puntos á institución internacional coñecida como a Sociedade de Nacións, un organismo que se encargaba de velar polas boas relacións exteriores entre os países, que buscaba un apaciguamento entre eles a través da principal ferramenta da diplomacia, é dicir, do diálogo e nunca do enfrontamento bélico.
No entanto, esta sociedade, este organismo, non será eficiente no seu objetivo de limitar os problemas e terminará sendo un gran fracaso disolto no 1946. Unha das razóns principais é que, dentro do seu seno, non se incluíron a países tan importantes e de relevancia mundial como Estados Unidos, a Unión Soviética, é dicir, Rusia ou a mesma Alemaña. En definitiva, a incapacidade da sociedade de nacións para frear estes conflitos e roces entre países acabará xerando unha espiral de tensión e de violencia que se espallará por Europa, á cal, se lle sumamos ao auxe dos totalitarismos, así como a crisis económica que será case unha constante ao longo de todo o período de entreguerras, temos, en definitiva, unha conclusión final que será o estalido da Segunda Guerra Mundial. Unha vez explicamos e rematamos coas medidas de paz impostas polos países vencedores, é preciso introducirnos e entender como vai a ser a nova sociedade da década dos anos 20 e dos anos 30, que estará caracterizada por un constante medo polas clases dirixentes ao espallamento do comunismo, unha constante crisis económica que basicamente nos acompañará hasta 1939, o inicio da Segunda Guerra Mundial, así como un desprestixio do sistema político da democracia. Todo isto será un caldo de cultivo perfecto para a creación e o espallamento dos réximes totalitarios, nos cales será o Estado quen controle e concentre todo o poder que normalmente estará dirixido por unha única persoa. Principalmente as características dun Estado e dun réxime totalitario son as seguintes. En primeiro lugar, hai un culto casi relixioso ao líder que se considera unha persona mesiánica e salvadora da patria. En segundo lugar, vaise instaurar o réximen de partido único, eliminando a posible pluralidade política das democracias. En terceiro lugar, tamén se abogará por a eliminación do individuo en favor do colectivo, representado directamente polo Estado. É dicir, que se prefería eliminar os dereitos individuais e, na súa contraparte, que o Estado lle asegurara ao cidadano o orden social. E, por último, temos un nacionalismo expansionista e imperialista. Os factores do espallamento do totalitarismo xa os mencionamos grosso modo con anterioridade. No entanto, é preciso volver a insistir neles. En primeiro lugar, temos a crisis económica e social que comezará nos primeiros anos da posguerra, en torno a 1920 e 1924 en Europa, e que se continuará especialmente a partir do 1929 co crack da bolsa estadounidense. Isto generará unha gran crisis económica, unha gran miseria e un caos administrativo dentro dos países que non fará máis que aumentar o desemprego, aumentar a subida dos prezos de produtos de consumo básico, a existencia da escaseza de alimentos ou simplemente a desinflación monetaria. A todo isto hai que sumarlle a inestabilidade política que reinaba en Europa, tanto polo desprestixio das democracias, a quenes consideraban agora sistemas políticos inoperantes e incapaces de solucionar os problemas económicos do día a día dos cidadáns, así como o medo do espallamento do comunismo debido ao triunfo da Revolución de 1917 en Rusia por parte dos bolcheviques. En definitiva, estes dous problemas, a crisis económica e a inestabilidade política, acabará generando un novo climas de violencia en Europa donde a sociedade comezará a buscar novas solucións máis radicais, a través de protestas obreiras masivas que estarán canalizadas ben por medio de partidos de ideoloxía comunista, ben por medio de partidos de ideoloxía fascista, ou simplemente se optará por outra vía, que será a dos golpes de Estado militares, creando, neste caso, réximes de ideoloxía conservadora. Así pois, por dar un dato esclarecedor do gran auxe dos réximes totalitarios desta época, é curioso comprobar como de todas as repúblicas que se formaron e crearon a partir da Primeira Guerra Mundial, que non foron poucas, como por exemplo a República de España, de Alemania, de Polonia, de Portugal, de Estonia, de Letonia, de Lituania, de Austria, de Hungría, etc., de todas esas, que foron moitas, solo dúas conseguiron permanecer como democracias ata antes da Segunda Guerra Mundial: Irlanda e Checoslovaquia. O resto acabaron reciclándose como réximes ditatoriais e totalitarios. Destes réximes totalitarios, principalmente imos a mencionar tres que son os máis característicos. Por exemplo, de ideoloxía comunista temos a Unión Soviética, creada no 1922. De ideoloxía fascista imos a mencionar a primeira de todas, que é a Italia de Mussolini. E de ideoloxía conservadora, que normalmente está capitaneada e dirigida polos militares golpistas, temos, por exemplo, a España de Primo de Rivera de 1923.
Entón, ata aquí o vídeo de hoxe e vémonos no próximo. Chao, chao.